sepulcro, non puido apreixar o corpo de Xesús. Os tres días da súa morte, xurdiu vivo. E agora, busca un lugar na vida de cada persoa. Escoiteo. Eu son a resurrección e mai la vida. O que cree en min, anque morra, vivirá. Están a se cumprir 2000 anos desde que Xesús xurdiu vivo dentro os mortos. E agora, vive e exerce o seu poder sobre este mundo. Soberbios gobernantes, reis, científicos, filósofos e teólogos estiveron de paso. Pero Xesús vive ata hoxe, sendo o persoaxe máis extraordinario que xamais existiu. Naceu milagrosamente da Virxe María. A súa vida foi inimitable e tivo un carácter sobrenatural. Vidas antes en pecado, obradora de milagres que ninguén realizou xamais. A súa mensaxe única ofrece amor, perdón e unha nova vida para os que o reciben como seus salvadores, Señor. Aonde chegou esta mensaxe, impartiu nova vida e tamén novas esperanzas. A súa morte é un feito irrepetible. Hai 20 séculos, o Deus Creador do Universo enviou o seu Fillo único, Xesús Cristo, como sacrificio polos pecados de toda a humanidade. Morreu por vostede tamén. O sepulcro non o puido reter. Tres días despois da súa morte, obrouse ese portento único. Xesús rexurdiu da morte. O seu nacemento, vida, morte e resurrección amosan que Xesús é o Fillo de Deus, é o Salvador do mundo. Este mesmo Xesús vive hoxe e desexa perdoar os seus pecados e darlle vida plena. El dixo: Vid a min todos os mallados e cargados que eu vos darei a cougo. Eu son o camiño, a verdade e mai la vida. Ninguén ven ao Pai senón por mí. A palabra de Deus di: todos pecaron e non acadan a gloria de Deus. A paga do pecado é a morte. Pero don de Deus é a vida eterna en Cristo Xesús, o noso Señor. Xesús pagou a débeda que vostede tiña e agora procura vir a súa vida. Oide, eu estou chamando á porta. Se alguén escoita a miña voz e abre, entrarei. Para experimentar o amor e o perdón de Deus e acadar a vida eterna, ten vostede que recibir por fé a Xesús como sacrificio que Deus presentou polos seus pecados. Se sinte ese desexo, pode orar con fé pedíndolle a Xesús Cristo que veña a súa vida. Pódelle dicir: Señor Xesús Cristo, eu preciso te. Gracias por ocupares na cruz o lugar que estaba para min. Entra na miña vida. Recíbote como meu Salvador e Señor. Ordena a miña vida e faime a persoa que ti desexas. Amén. Se esta oración expresa o desexo do seu corazón, faga en silencio. Voulle a recordar: Señor Xesús Cristo, eu preciso te. Gracias por ocupares na cruz
o lugar que estaba para mí. Entra na miña vida. Recíbote como meu Salvador, Señor. Ordena a miña vida. E faime a persoa que ti desexas. Amén. Se vostede fixo esta oración de fe, invitando a Xesucristo a entrar na súa vida, pode estar seguro que Él aceptou a invitación. Pois iso prometeu, responder a quen lle pida. Tamén pode ter seguridade de que os seus pecados foron perdoados e que é vostede un fillo de Deus e posúe vida eterna. Agora, se quere experimentar a vida plena, fale con el cada día, por medio da oración. Lea as Escrituras e reúnase con outros que compartan as súas crenzas. E para rematar, non esquenza nunca as súas promesas. Xamais vos hei deixar ou esquecer. Estarei sempre convosco, ata a fin do mundo.